Se és unha persoa galega de avanzada idade que vive no exterior e estás a atravesar momentos difíciles, temos unha mensaxe para ti. Non estás só. A Xunta de Galicia ofrece axudas económicas para quen precise de apoio en situacións de precariedade, enfermidade, violencia de xénero ou dependencia. Podes solicitar estas axudas no prazo de 2 meses tras publicarse a convocatoria. Para solicitala, visita as nosas delegacións de Bos Aires, Montevideo ou os centros galegos de Brasil, Cuba e Venezuela. A Xunta de Galicia está aquí para axudarche. Ola, que tal? Benvidas e benvidos un día máis a este curso de Lingua e Cultura Galegas. Hoxe estamos xa na sesión 14, xa pasamos o ecuador deste curso e quero agradecervos un día máis que nos acompañedes nestas tardes de Lingua e de Cultura. Hoxe temos con nós un convidado que xa coñecedes, que sei que vos vai facer moita ilusión que volver charlar con el, e por se alguén tiña algunha dúbida aínda, falo de Borja Tobío, que estivo con nós para falarnos de historia, e xusto hoxe volve estar aquí para falarnos do Camiño de Santiago. Non sei se vos lembrades que o día pasado xustamente falamos da costa galega e un dos atractivos, non, que unha das boas cousas que nos daba tamén a costa era este turismo do que brevemente falamos na sesión anterior. Pois xusto acontece un pouco o mesmo co Camiño de Santiago, que aparte de outras moitísimas cousas atrae a moitísimas persoas, viaxeiros e viaxeiras a realizar o Camiño de Santiago. En concreto, antes de darlle paso a Borja, direivos que hai unha media de 180.000 peregrinos o ano que veñen peregrinando ata Santiago, e en concreto no ano 2022 falamos dunha subida moi importante onde se rexistraron ata un total de 435.000 peregrinos que viñeron cara á capital de Galicia. Así que, como sei que o Camiño de Santiago sempre suscita moitas incógnitas, moitas dúbidas e moito querer saber arredor del, pois para iso temos hoxe aquí a Borja. Benvido, Borja, grazas un día máis por estar con nós. Hola, que tal Noelia, estás? boa tarde. Moi ben, un placer estar aquí con todos vos, como sempre. Genial, pois eu diríache que para comezar, para que nos empeces a contar, preguntaríache que como comezou todo. Sei que na sesión de historia na que estivemos contigo, dixéchesnos que houbo un momento histórico no que se acharon os restos do apóstolo. O mellor ten algo que ver con este inicio do Camiño de Santiago, non? Pois xusto, sí, o comezo do que logo sería o Camiño de Santiago, claro, comeza co achado dos restos do apóstolo. Tratamos aproximadamente no ano 820, nesa, plena Idade Media en Galicia, no reino de Galicia, que xa falábamos, como te dicías, na clase de historia, e nese momento cando se produce o descubrimento dos restos do apóstolo. Nun momento así un pouco convulso na Península Ibérica, onde prácticamente toda a península estaba baixo dominio dos musulmáns, e no norte da Península Ibérica pois queda aí unha pequeniña franxa que está baixo dominio dos cristiáns neste momento do reino de Asturias, sendo o reino de Galicia parte, unha das partes deste pequeniño reino de Asturias cristián. Genial, é maravilloso que nos volvas meter, non, estes datos en mente, porque ás veces como que, non sabemos situar exactamente o momento histórico no que estamos e parece moi necesario, sobre todo para empezar a falar de algo, non? Entón, poderíasnos situar aproximadamente unha data na que se descubre, na que se ve este sepulcro do apóstolo? Sí, aproximadamente no ano 820 cando se data. Se queres falamos un pouquiño da lenda, da historia ou como pasou aos nosos días este descubrimento do apóstolo e como comezou todo, porque ao final non deixa de ser o comezo
da construción do que logo sería a Catedral de Santiago e tamén da peregrinaxe a Compostela. Entón, se che parece, pois, explicamos un pouquiño como foron todos como foron sucedendo as cousas. Pareceme excelente, porque ademais xusto na sesión anterior falamos tamén algo de lendas e de todas estas historias que se crean en relación á fundación, non? De, non sei, lugares, por exemplo, falamos de Santo André de Teixido, por exemplo, e claro, non está exenta de lendas tampouco esta cuestión do camiño, o apóstolo e, por suposto, a Catedral de Santiago, non? Así que somos todo oídos para escoitar o que nos teñas que dicir. Bueno, pois o Santiago Maior era un dos discípulos de Xesús. Todos os discípulos, digamos que fixeron labores de difundir a palabra de Xesús en algún momento, non? Todos os discípulos que houbo nese cambio de era. Santiago Maior foi o que chegou ata Hispania, ata a rexión da Península Ibérica baixo dominio romano. Neste momento, digamos que o culto era un culto pagá, que era o culto do Imperio Romano, non? Que, como digo, nese momento, o politeísmo do Imperio Romano. Santiago Maior chegou a Hispania e aquí difundiu o Evanxeo e chegou a Galaequia, non? A rexión noroeste da Península Ibérica. Despois voltou a Xerusalén e sabemos que todos os discípulos de Xesús foron perseguidos pola súa fe, que estaba prohibida nesta época. Mais adiante o cristianismo convertiríase na religión do Imperio Romano, pero neste momento estaba perseguida. Entón, como digo, en Xerusalén foi perseguido e acabarono asasinando. Entón, os seus discípulos, a lenda di que os seus discípulos recolleron o seu cadáver e que o transportaron polo Mediterráneo ata chegar a Galaequia, non? A rexión, digamos, máis afastada do Imperio coñecida nese momento. E aquí comeza o que se chama a traslatio, que é esta traslación, esta viaxe dos restos do apóstolo dende as costas galegas ata onde se supón o que descansou, que descansa actualmente, non? Que, como digo, esta traslatio, pois é este traslado dos restos do apóstolo desde o Atlántico ata Compostela. Aquí está a lenda da barca de pedra, non? Esta barca de pedra na que os restos do apóstolo, por intersección divina, logo fixeron que a pedra pudera trasladar estes restos polo río Ulla, digamos que pola ría da Arousa, non? Dende o Atlántico, avanzando polo curso do río Ulla, ata chegar a unha zona preto da vila máis importante que había nesa zona da Galaequia nese momento, que era Iria Flavia. Iria Flavia, que era unha vila romana. Iria Flavia, que está ao lado de Padrón hoxe, pero nese momento, digamos, que era a poboación máis importante desa zona. Entón, polo cauce do río Ulla ata Iria Flavia, e despois ali a lenda di que foi transportado por 2 touros bravos, non? Tamén entra a lenda da raíña Lupa, que digamos que se decía que era non sei como chamar, a xefa logo a que dominaba esa zona de Iria Flavia, e digamos que era, conseguiron ao final, grazas as lendas dos touros bravos, 2 touros bravos que conseguiron amansar e conseguiron que lle servira para trasladar os restos do apóstolo, que fixo que a raíña se convertira ao catolicismo. Ata que atoparon un sitio que lles pareceu bo para soterrar os restos do apóstolo e, digamos, que aí se quedaron esquecidos durante moitos séculos, non? Estamos falando, como decíamos, do comezo
da nosa era, non? Pois dos primeiros anos do século I, e claro, falábamos que o descobrimento dos restos de apóstolos se produciron no ano 820, non? Entón, estamos falando de 8 séculos logo de esquecemento dos restos do apóstolo. E neste momento, no ano 820, é cando aparece un eremita que vivía na zona de Iria Flavia, que se chama Paio, que unha noite, mentres estaba a descansar, presenciou unha choiva de estrelas fugaces sobre un outeiro. Este feito repetiuse varias noites ata que a lenda di que en soños se lle apareceu o apóstolo Santiago e lle dixo que seguira o traxecto desas estrelas fugaces e que ia topar o seu sepulcro logo, onde os seus discípulos o soterraran. A lenda di que efectivamente Paio seguiu, digamos, que a traxectoria destas estrelas, viu un montículo, ali removeu os toxos e debaixo efectivamente atopou un sepulcro que estaba xa tapado por tantos anos de toxos, estaba totalmente cuberto. Entón limpouno, atopou o sepulcro do apóstolo e, por suposto, comunicoullo ao bispo, que nese momento era Teodomiro. O bispo Teodomiro efectivamente corroborou que os restos que ali había eran os restos do apóstolo. Isto chegou a oídos do rei Afonso II, que era o rei de Asturias nese momento, e tomou a medida de peregrinar dende Oviedo ata Compostela para rendirlle culto aos restos do apóstolo que aquí apareceran. Digamos que foi moi importante para a época. Claro, xa decíamos que neste momento prácticamente a maioría da Península Ibérica estaba baixo dominio musulmán, entón digamos que esta aparición dos restos de un mártir cristiano no noroeste da Península Ibérica, na zona que estaba baixo dominio cristiano, era un elemento de forza moi importante nesta loita de cultos ou de fés que había na Península Ibérica para loitar contra o inimigo que eran os musulmáns. Sobre todo que é interesantísimo sempre o que contas, pero sobre todo que estas lendas que nos traes non lles faltaba de nada, non era como un cabalo ganador para xustamente non tanto para crear, non creo que fora tanto para crear non un lugar de peregrinación como xe coñecemos, senón para o que diste loitar contra o inimigo, non? Crear un relato alrededor destas cuestións e a ver se por aí podemos ir saindo. Entón, sí, conta. Sí, quería dicir que claro, que efectivamente, como ti dis, nada disto é casualidade. Non é casualidade nin a ubicación, nin é casualidade o momento. Claro, poderías ter sido en calquera outra época. Claro, se decimos que esos restos levaban aí, en teoría, 800 anos, claro, pois seguramente podería ter sido noutro momento, non? Pero como ti dis, pois nada foi casualidade, nin o lugar, nin o momento, nin, toda a trascendencia que tivo para os anos vindeiros e para o futuro dos reinos cristiáns na Península Ibérica. E sobre todo que, así xa a modo máis de broma, se queres, habería que tamén facer un lugar de peregrinaxe para a casa que tivera de Paio o eremita, porque xa hai que ter puntería que teñas ti esa visión das estrelas fugaces e que vayas ali ao sitio mesmo. Pero vaya, entón así, recapitulando un pouco, poderíamos dicir entón que a primeira persoa que peregrinou a ver estes restos do apóstolo xa de forma consciente sería Afonso II, non? Sí, de feito logo, vai ser uns anos despois, xa máis avanzada a Idade Media, cando o Camiño de Santiago cobre máis importancia logo, que as autoridades van considerar que Afonso II foi o primeiro peregrino a Compostela, pero claro, ao final pois non deixaba de ser
un acto simbólico, non, para darlle máis forza a, pois, a toda esta lenda, digamos, que para que pasara de ser lenda a, bueno, non sei se é un pouco excesivo decir realidade, pero bueno, sí, darlle un pouco de aquel non de sona logo e facer que o camiño e os restos do apóstolo e que a xente peregrinara ali, pois claro, se vai o rei, como non van ir os demais? Entón, bueno, pois digamos que fora que Afonso II viñera, pois foi moi importante. E, de feito, o camiño que Afonso II fixo dende Oviedo, que era onde estaba asentada a corte nese momento, ata Compostela, posteriormente vais a convertir no que hoxe coñecemos como camiño primitivo, non? Porque se supón que, bueno, que é o primeiro camiño que seguiron os primeiros peregrinos. Porque claro, nesta época da que estamos falando, é dicir, agora como que se inicia, non, esta peregrinación a Compostela, pero que outras peregrinacións había? Como se foi xestando isto? É dicir, por que había este interese en que fora un centro de peregrinación? Contanos máis sobre isto. Sí, Compostela vai se convertir no terceiro gran centro de peregrinacións da cristiandade. Claro, está Roma, que desde os primeiros séculos, digamos, da nosa era, pois xa é o gran centro de peregrinaxe da cristiandade, non? Pois co asentamento ali de Pedro, de San Pedro, logo a construción da Basílica de San Pedro, toda, a importancia que vai adquirir para a cristiandade, e despois, por suposto, Xerusalén, non? Que é unha zona, sobre todo nesta época, coas cruzadas, durante toda a Idade Media, non? De moitísima importancia tamén para a cristiandade, entón, digamos que este sería o segundo gran centro importante para as peregrinacións religiosas cristiás. E Compostela vai se converter no terceiro gran centro de peregrinaxe, pero que ademais Compostela, a partir desta época, dos séculos 9 e 10, pois vai adquirir unhas características que a facían incluso máis atractiva que ir aos outros centros. Claro, Xerusalén, todos nos podemos facer unha idea, non, do perigoso que debía ser peregrinar ali nesta época, non? Porque, ao final, como digo, estamos no momento de máximo apoxeo logo das cruzadas, non? Digamos que, claro, dependendo en que momento fora, pois estaba baixo dominio cristiá ou baixo dominio musulmá, o que podía facer que fora moi perigoso viaxar ata ali. E despois está Roma, que digamos que era un centro grandioso logo, non? Digamos que lle sacaba un pouco de non sei se decir de sustancia, pero sí es aquel de facer unha peregrinación, non digo de sufrimento, pero sí para espiar os pecados, non? E parecía que viaxar a Roma pois era como ir, non sei, como facer un tour a unha cidade pois grandiosa, moderna, digamos que facía eso, que perdera un pouco aquelo da peregrinaxe, das dificultades, etcétera. Despois, ademais, todas as peregrinaxes, especialmente a Compostela, pois significaban, ao final facíanse cunha idea de penitencia, de rigor e de vontade de superación, que seguramente indo a Roma, pois isto perdíase, e en Compostela, claro, era o lugar onde máis podías atopar todo isto. E co atractivo de que a xente peregrinaba ao lugar que se consideraba a fin do mundo coñecido, non? Entón, tamén tiña ese aliciente logo de poder ir a Compostela e despois, camiñando un pouco máis, pois acabar na fin do mundo coñecido. E como último dato ou digamos que figura relevante, pois tamén o emperador Carlomagno, o emperador, digamos que neste momento asentado no que hoxe é a actual Francia, seguramente nesta época o maior defensor do cristianismo, digamos que tamén fixo forza
para que o culto a Santiago e as peregrinaxes a Compostela gañaran importancia e digamos que, bueno, se difundiu entre toda a xente bueno, que habitaba nese momento na actual Francia, no resto de dominios de Carlomagno, bueno, que se favoreceu ou que se bueno, empuxou a que a xente puidera peregrinar a Compostela, que tamén foi moi importante para que se gañara en visitantes foráneos. Fíxate que é marcar, non? É situar a Galicia no mapa, non? De súpeto, esta serie de maravillosas casualidades fan que se sitúe no mapa e, sobre todo, pareceume moi curioso que comentabas, non, destes outros dous centros de peregrinación entre Roma e Xerusalén, que, claro, igual nunca, ao mellor as persoas que estades aquí sí que reflexionastes sobre isto, pero, claro, é certo que non é o mesmo facer a peregrinación a Roma, non? Que o que dicía Borja, todo como moito máis, que parece que non hai tanto sufrimento, se queredes, é unha cidade como moi grandiosa, moi xa turística dende hai moitos anos, e ademais non teñen toxos, seguro, é dicir, nos aquí temos esa outra esencia, e o tempo, que seguro que tampouco acompañaba nada ben, entón todo isto tamén explica todas estas causas, non? Estas consecuencias, perdón, as causas explican as consecuencias. Claro, non é dicir que nesta época, ao final estamos falando pois de hai 1200 anos, claro, era moi complicado ir andando dende calquera punto da Europa occidental ata Roma, pero claro, digamos que todo iso de ir a zonas menos poboadas, con menos cidades, digamos que había menos facilidades logo ou non sei como chamarlle, modernidades, non? Todo eso que pois seguramente faría que moita xente se decantara por Compostela, bueno, por todo isto que falamos. E por suposto, claro, que decía que ao final pois que sexa digamos que o límite, o final do mundo coñecido tamén era un aliciente importante, non? Digamos que era como ir, vámonos ir a claro, a esas terras lonxanas que eso debe ser unha fantasía todo super diferente. Pois xusto falábamos outro día na sesión que tivemos sobre a costa de que precisamente a peregrinación, non, a Finisterre era anterior, non, a esta peregrinación que se produciu despois con isto do achado dos restos do apóstolo, a súa maravillosa viaxe na barca de pedra e demais. Entón, claro, era como quen faga estas dúas peregrinaxes, pois ten un 2x1 maravilloso, non, ao final. Estou pensando agora, xa que te temos aquí, digamos que este situar a Galicia no mapa que eu dicía antes, seguramente tamén se traduciu, non, nunha chamada ao mellor a poboación ou nun movimento de poboación. Como influiu isto neste tipo de cuestións? Bueno, como te decías antes, ao final, gracias ao Camiño de Santiago, Europa entra en Galicia, non? Sobre todo, pois, bueno, nun primeiro momento vai afectar de xeito moi importante a Compostela, por suposto, o núcleo poboacional de Compostela, que, bueno, falaremos un poquinho máis adiante na clase de hoxe, en especial de Compostela, pero digamos que ao longo de todo o camiño fixo que se crearan núcleos de poboación en zonas onde, bueno, nun primeiro momento pois estaban totalmente deshabitadas e incluso un pouco afastadas, non? Por exemplo, van a ser moi importantes as comunidades de monxes que se van a asentar primeiro no lugar onde se descobren os restos do apóstolo, o que se coñeceu nese momento como o Locus Sancti Jacobi, non? Digamos que o lugar de Santiago, non? O lugar onde está asentado Santiago. Os primeiros que se asentan aquí son os monxes, que digamos que veñen primeiro para rendir culto ao apóstolo e despois instalan todas as súas comunidades e os seus centros aquí, non? Eu creo que, bueno, non sei se a xente que nos segue hoxe coñece Compostela, non? Pero que chega con dar unha volta
pola cidade para darse conta a cantidade de mosteiros, non, e de centros religiosos que hai instalados todo ao redor da catedral pola zona antiga da cidade e que veñen as súas orixes teñen pois neste momento da Idade Media, non, nos séculos 9, 10, 11, que se van asentando todas estas comunidades religiosas. Pero non só en Santiago, porque senón que no resto de lugares por onde transcorre o Camiño de Santiago, non só en Galicia, senón antes da chegada a Galicia tamén, pero especialmente en Galicia, vanse ir asentando todos estes monxes. Outro elemento moi importante son os peregrinos que fixeron o Camiño de Santiago e que xa non voltan. Claro, imaginade pois que neste momento facedes o Camiño de Santiago pois dende non sei, o centro ou o norte de Francia ou incluso dende a actual Alemanha, non? Imaginade a cantidade de tempo que vos pode levar chegar a Compostela. E nese momento chegades pois a unha cidade que está medrando, non? Digamos que necesita un pouco de todo, porque, claro, cando se descobren os restos do apóstolo, pois aquí non había nada, non? Sabemos que en Compostela hai restos da época romana, pero digamos que nunca houve unha poboación asentada propiamente dita. Entón, é unha cidade que está medrando. E moita xente decide que xa non volve, imaginadevos, claro, ter que facer despois outra vez a viaxe de volta, deciden que lles aliciente, ademais. Claro. Claro, e imagínate que ademais resulta que tes unha vida, pois, bueno, saime de merda, non quería decirte, pero igual tes unha vida, pois, nada cómoda, non? Claro, despois de facer todo este esforzo e chegar a Compostela, pois, bueno, que é unha cidade, como digo, que está medrando e que seguramente a moita xente lle ofrecía moitas máis oportunidades ca volver ao seu sitio. Entón, pois, moitos peregrinos asentáronse na cidade. Aínda temos restos ou constancia no nome de algunhas rúas, como, por exemplo, a Rúa do Franco, non? Que é unha das rúas máis importantes de Compostela, que vai dende Alameda ata o centro ata pretiño do Obradoiro, digamos que esa Rúa do Franco chamase Rúa do Franco porque aí foi onde se asentaron os francos que eran os habitantes da actual Francia, non, deste imperio de Carlomagno que falamos antes, pois todos estes peregrinos francos que peregrinaron a Compostela e que se quedaronse nesta zona da cidade. Había tantos que, digamos que esa rúa pasouse a chamar a Rúa do Franco porque era a rúa onde vivían os francos que se quedaron na cidade. E outro factor moi importante para a peregrinación e que fixo que moita xente viñera foi que co paso dos séculos, coa peregrinación a Compostela, os peregrinos gañaban a indulxencia plenaria compostelana. Digamos que, bueno, que hoxe en día seguimos tendo ese, non sei como chamarlle, símbolo, non? A compostelana logo que reciben os peregrinos unha vez rematan o Camiño de Santiago, digamos que bueno, colleu o lugar desta indulxencia plenaria que recibían, claro, hoxe en día non sei se sigue vendo indulxencia plenaria, pero neste momento na Idade Media sí. Isto quere dicir que todos os pecados eran perdoados a xente que fixera o Camiño de Santiago. Entón, claro, isto servía de aliciente para que moita xente, claro, fixera o Camiño de Santiago e ademais que decidira deixar atrás a súa vida, porque, bueno, tamén era un xeito, digamos que era un xeito de comezar de novo, non? Ti chegabas a Compostela, recibías a indulxencia plenaria, os teus pecados eran perdoados e digamos que volvías a empezar, reseteabas e volvías a empezar. Entón isto facía que moitos decidiran quedarse en Compostela a sentarse aquí, digamos que fuxían da súa vida anterior. Outro elemento importante de atracción da cidade, por suposto, foron todos os traballadores, non? Todos os oficios e os artesáns con esa... Primeiro, onde se descubriu os restos do apóstolo, construíuse, bueno, pois un pequeniño mausoleo como unha especie de capela
co paso dos anos, segundo foron gañando importancia os reinos cristiás, pois construíuse unha igrexa máis grande e pouco a pouco foise facendo máis grande aínda ata a actual catedral, pero claro, é un proceso de moitos anos, non? Estamos falando de moitos séculos, dende o ano, pois eso, a primeira metade do século IX que falábamos ata a actual catedral, pois pasaron moitos séculos. Pero digamos que toda esta construcción desa pequena capeliña fixo que tiveran que vir a Compostela moitos artesáns, moitos canteiros, moitos traballadores con oficios relacionados coa construcción, non? E tamén, unha vez máis, no nome das rúas e das prazas da cidade actualmente, pois sabemos, por exemplo, os prateiros estaban asentadas na praza das praterías, non? Os acibecheiros, pois na acibechería, na caldereiría tamén toda a xente que traballaba estaño, etc. Nos concheiros, pois todos estes oficios relacionados coas cunchas, todos estes traballadores, ao final, fixeron que a cidade medrara. Fíxate que ben que nos relaciones todas estas cousas, porque parece que, bueno, que ás veces a toponimia non a relacionamos con momentos ou con feitos concretos. É unha maravilla que o fixeras así de ben, porque, claro, para quen non coñeza Santiago, o mellor soulle a novo todos estes nomes de rúas que dixeches, pero non creo, porque a maioría das persoas que están aquí viaxaron algunha vez ou varias a Compostela, e para quen sí que coñecemos Compostela, pois tamén é unha forma de coñecer máis, non? Así que, claro, dicíasnos... Ui, non sei se querías dicir algo, sempre, Tatá. Sí, decía... Sí, no, culpa miña, que veume agora a cabeza, claro, que quería decir que incluso o propio nome da praza onde se asenta a catedral, non a praza do Obradoiro, ao final fai constancia logo ao traballo da construción da catedral, porque o Obradoiro ven do obrador, que é obrador, digamos que onde traballaban, non? Onde se construía. Digamos que o obrador estaba nesa praza diante da catedral e ao final pois quedoulle o nome que temos hoxe día de Obradoiro, non? Que ven pois dese obrador de construcción. Pois fíxate que curioso, porque isto creo que non é moi coñecidísimo, polo menos non tes un mínimo de curiosidade, non? En relación con estas cuestións. Así que aí queda iso, fixadevos canto estades a aprender, canto estamos a aprender hoxe. Entón facías, isto que dicías de que se concedía, non? Esta indulxencia plenaria, o completar o camiño, lévanos a pensar tamén en que habería moitas persoas, bueno, culpables ou non, xentes perigosas, se queres, que facían o camiño, polo que ao mellor se convertía nunha travesía máis complicada de realizar, non? Pode ser así? Claro, sí, xusto. Imaginadevos, falábamos desta indulxencia plenaria, non? Que se chegabas a Compostela, se facías a peregrinaxe, pois todos os teus pecados eran perdoados. Claro, imaginadevos a cantidade de xente con todo tipo de crimes, castigos, que facían o Camiño de Santiago para que todos estes crimes lles foran perdoados. Claro, nun momento dado estamos pensando en persoas con moita fe que facían o camiño, bueno, por motivos logo de fe, como hai moita xente que segue facendo, non? Pero neste momento, gracias á indulxencia plenaria, pois había xente con delitos, digamos, severos, que facían o Camiño de Santiago para que lles foran perdoados, non? Dende roubos, asesinatos ou violacións. E o peor de todo era que o facía xente que non estaba arrepentida, digamos, outra sí, pero moita non, e moitos destes peregrinos aproveitaban o camiño para roubar e asaltar ao resto de peregrinos. Tanto foi así que eran moi habituais que ao longo do Camiño de Santiago, sobre todo, bueno, pois os máis transitados, que houbera foraxidos, non? E bandas de delincuentes organizadas, claro, cuxas vítimas predilectas eran todos estes peregrinos que facían o Camiño de Santiago.
E despois tamén temos que ter en conta, claro, a chea de animais salvaxes e perigosos que podería haber ao longo de Camiño de Santiago. Se pensamos, hoxe en día ainda hai moitas zonas, digamos, que de moito monte e pouco habitadas, claro, imaginadevos como sería todo isto se falamos hai 1000 anos, 800 anos, non? Que debía de ser, pois, bueno, debía haber zonas que debían dar moito medo, a verdade. A verdade é que tiñas que ter moitísima fe, non? Ou estar en líos moi gordos coa xustiza para poñerte a facer isto, porque a verdade é que mete medo, non? Ia dicir algo, pero agora creo que se me escapou. Sí, dicía que a mellor se es ademais mal pensada, como estou sendo eu, podes delinquir o que che dé a gana no medio do camiño, porque total o chegar a Santiago Vaise purgar todo iso, cidade nova, vida nova e demais, entón, pois eu que sei, igual até era un lugar peor, non? E ti fixeches o camiño, Borja? Non, a verdade é que non. Só fixen algún tramiño, pero non, a verdade é que non. Sí, vaya, como todo o mundo, pero queríache preguntar precisamente polos ritos, non? Polos ritos que farían previos á viaxe, por se ti fixeras algún. Supoño que a maioría da xente hoxe en día, pois botámonos a andar, compramos calzado cómodo e demais, vemos que hai que facer cando nos lastiman os zapatos e demais, pero claro, nesa época que terían que facer para prepararse? Claro, nese momento non podías ir a Google, non? Ou a rutas establecidas, os itinerarios, descargalos e seguilos, non? Isto non, os pobres, pois, tiñan que facelo de outro xeito. Wikiloc non existía. Exacto. Digamos que había toda unha serie de rituais que eran obrigatorios antes de realizar o Camiño de Santiago, non? Previos á viaxe, como te decías, había que facer unha serie de rituais. Por suposto, primeiro, sempre falábamos que o Camiño de Santiago nace como claro, digamos que hoxe en día igual, pois non sei como chamarlle, non me sai agora a palabra, bueno, pois as ganas de facer o camiño ou a finalidade para moita xente xa non é relixiosa, pero neste momento, en principio, a maioría de xente que o facía, deixando aparte a todos estes delincuentes, pois era por motivos de fe, non? Entón, o Camiño de Santiago comezábase na túa vila, na túa localidade, cunha cerimonia relixiosa, non? Obrigatoriamente había que ir a unha misa na que se había que confesar e había que comulgar. E despois de comulgar recibían o bordón que é o caxato. Despois falaremos un pouquiño máis polo miúdo da indumentaria dos peregrinos, pero digamos que o bordón pois era este caxato, non? Rematado en punta que recibían os peregrinos. E tamén o zurrón, non? O zurrón, digamos, que lle servía un pouco como de bolsa. E tanto o caxato, o bordón, como o zurrón bendecíanse. E despois rogábase por ter unha boa viaxe e tamén por ter un retorno san e salvos. Como era unha viaxe tan longa e ademais tan perigosa, claro, xa falamos da perigosidade ao longo do camiño, o normal era que se fixera xunto con outros peregrinos da mesma localidade ou da mesma comarca, non? Digamos que ninguén nesta época saía el só a aventura a facer o Camiño de Santiago. Non tería sentido porque non sei como acabarían os pobres. Entón, digamos que se facía en grupo dende a localidade da comarca e, ademais, despois, ao longo do camiño, pois, digamos que ese grupo se ia facendo máis grande porque, bueno, canta máis xente, pois máis, digamos que máis facilidade ou menos perigoso logo, non? Facer o Camiño de Santiago. Ademais, terían que pasar por territorios que estaban sometidos a diferentes señoríos. Non falamos un pouco na clase de Historia da Península Ibérica, sobre todo falamos de Galicia, pero neste momento na Península Ibérica pois había diferentes reinos, tanto cristiás como musulmáns. Claro, imaginadevos novamente, se nos situamos en Francia, non? Pois na zona franca
hai un, digamos que un rei cun señoríos, pero segundo van avanzando todo pola zona de, pois, do que era antigo reino de Aragón, despois de Navarra, León ou Asturias, Galicia, digamos que transcurrían por moitísimas rexións con diferentes monarcas e diferentes señoríos. Entón, tiñan que obter unha carta de recomendación, normalmente era elaborada polos curas, clérigos, bispos, non? Dependendo da relevancia ou da importancia do peregrino. Claro, estas cartas de recomendacións servían de salvoconductos e tamén de exencións de peaxes. Non todos os peregrinos que levaran estas cartas de recomendación pois podían pasar sen ter que pagar peaxes polos diferentes señoríos. Que ademais, claro, isto vai ser a orixe da actual credencial do peregrino actual, non? A credencial que os peregrinos teñen que selar 2 veces ao día, digamos que a súa orixe, digamos, hoxe en día, bueno, pois é algo máis simbólico logo ou para corroborar que se fixeron X kilómetros, pero claro, na Idade Media esta carta de recomendación, este salvoconducto era imprescindible para poder cruzar todos os señoríos e todas as zonas, diferentes reinos polos que se ia pasar. E sobre todo non sen pagar peaxe, que é algo que dixeches que me pareceu moi curioso, porque que podían pedirche a modo de pago da peaxe? Bueno, pois, claro, depende do señorío, claro, a importancia do señorío, pero bueno, desde pago en especie ata moeda, claro, dependía un pouquiño de... Claro. Es decir, normalmente cando se entraba nas cidades, claro, pois novamente podemos poñer o caso de Compostela. Hai, na antiga cidade medieval amurallada, ten diferentes portas. Por exemplo, pois a Porta Faxeira, non? A porta que está en Mazarelos, e digamos que por cada unha delas entraban diferentes produtos que os comerciantes introducían na cidade para vender. Entón, no momento no que pasaban por esas portas, tiñan que facer un pago, ou ben en especie, ou ben parte do produto, ou ben en moeda. Claro, se ti viñas facendo o camiño de Santiago, non tiñas nin especie que dar, nin probablemente moeda. Entón, claro, con estes salvoconductos librabas de ter que pagar este imposto, este pago que todo aquel que quixera entrar na cidade ben por unha porta, ben por outra, tiña que facer. Pois, faláchesnos antes tamén cando falabas deste ritual, non? Que se tiñan que se o facían de forma, pois, pola súa fe e demais, o primeiro que facían era ir a unha cerimonia, e dixéchesnos que ali nesa misa, nesa cerimonia previa, lle daban un bordón e un zurrón, se mal non entendín. Bueno, o zurrón seguro que non lle daban, senón que o mellor o levaban da casa, non? Pero o bendecían. Sí. Supoño que, claro, tamén cando hoxe en día, eu penso en hoxe en día, cando te preparas para facer o camiño, tamén é unha das cuestións que máis dores de cabeza nos pode dar, non? Que levamos? Canta equipaxe levamos, non? Nesa época, igual o canto non era pregunta, senón que levamos, que tiñan que levar? Sí, claro, como ti dis, non creo que nesa cerimonia religiosa lle deren a todos os peregrinos toda a indumentaria logo, pero bueno, como ti dis, sí que polo menos eses dous, o bordón e o zurrón, digamos que estaban obrigados a ser bendecidos. O bordón é unha vara longa e recta, era grosa e resistente e tiña diversas funcións, non? Servía para apoiarse, para superar os obstáculos do camiño, como por exemplo os regos, ou claro, estamos falando de Galicia, pois imaginade a cantidade de lameiras e de regos que tiñan que superar, non? Entón, bueno, pois servíalles de apoio. E, ademais, tamén a utilizaban como arma defensiva, non? Imaginade, pois falamos agora da cantidade de animais salvaxes que podía haber, imaginade, pois, lobos, bueno, incluso, non sei, incluso cans salvaxes, non? Pois, bueno, esta vara servíalles un pouquiño para protexerse, e tamén dos delincuentes, non? Pois, bueno,
sempre Todo unha nu. vara, claro, sí, unha vara, como digo, grosa e resistente que, bueno, pois que ás veces seguramente fixo moitas veces de arma defensiva. Despois temos o zurrón, do que tamén falamos antes, que tiña forma rectangular e suxeitábase ao tronco cunha correa de coiro e normalmente adornábanse con cunchas de vieira e a finalidade do zurrón era facer de despensa, non? Pois a pouca comida ou víveres que puideran levar, pois os peregrinos metíanan neste zurrón. Despois outro elemento moi importante tamén era a capa, que era fundamental, que claro, a capa poñana por riba e servíalles para protexerse do frío, vale? No verán, pois bueno, nun momento dado tamén che podía servir para protexerte do sol, non? Pero bueno, sobre todo, pois para protexerte do frío. E sábese que tamén a utilizaban polas noites para taparse cando dormían. Claro, agora hai unha chea de albergues ao longo do camiño, pero nesta época, pois salvo os mosteiros que se foron construindo despois, que serviron de refuxio para peregrinos, era moi habitual que tiveran que dormir a raxeira logo os peregrinos. Entón, bueno, estas capas servíanlles para taparse. Nas capas tamén era habitual que se coseran cunchas de vieira, que era, bueno, a cuncha de vieira era e segue sendo o símbolo da peregrinación, digamos que se recoñecían os peregrinos do Camiño de Santiago polas vieiras que levaban cosidas na súa indumentaria. Despois está a esclavina, que é unha prenda de abrigo pequena que se poñía sobre os ombros, poñíase por riba da capa e facía as funcións de chubasqueiro, vale? Sobre todo poñíanos cando chovía ou cando nevaba, vale? Servíalles para, bueno, pois para non enchouparse. Despois estaba o sombreiro, o característico sombreiro de A ancha dos peregrinos, non? Se vemos representacións dos peregrinos medievais, peregrinos antigos, pois todos aparecen representados con estes sombreiros de A moi ancha. Claro, tiña moito sentido, porque esa ancha no verán servíalles para darlles sombra, non? Para protexerse do sol, e no inverno, bueno, aquí en Galicia casi todo o ano tamén lle servía para protexerse da choiva. E no sombreiro, pois na parte dianteira, tamén se cosía unha cuncha de vieira. E despois outro elemento moi importante eran as cabazas. As cabazas valeirábanse de sementes e poñíanse a secar ao sol ata que a pel se endurecía. As cabazas eran bueno, digamos que eran moi útiles porque eran moi lixeiras e sobre todo, digamos que os peregrinos servíanlles as que na parte central tiñan unha cintura moi marcada, vale? Creo que temos na cabeza todos, non? Pois estas cabazas que teñen forma de oito, que na parte central están digamos que son moi estreitiñas, porque así podían asatar e leválas colgadas do pescozo e non era necesario que as levaran na man. Claro, estas cabazas servíanlles de cantimplora logo, non? Aí é onde levaban a auga, o viño ou unha mestura de auga e viño que era moi habitual nesta época. Ou quen sabe que? Exacto. Pois fíxate que claro, foches desgranando non un a un todos estes elementos que ao mellor temos na cabeza pero que non somos quen de poñerlles nome, non? A moitos. Queríache preguntar, por que a cuncha de vieira? Sabemos que hoxe en día xa é como símbolo, non? Da peregrinaxe, do camiño. Pois a cuncha de vieira, claro, non sei exactamente se os expertos no tema saben por que se convertiu digamos que no elemento, logo, no símbolo do Camiño de Santiago, pero, bueno, seguramente este relacionado coa importancia do mar, non? Bueno, de todos os produtos do mar de Galicia e destas cunchas de vieira, bueno, que sirven, digamos, de símbolo para recoñecerse entre os peregrinos.
Fíxate que as cunchas de Vieira que serven para identificar os peregrinos, non? Como símbolo tamén deste Camiño de Santiago, serven para moitas outras cousas, porque primeiro serven para, bueno, para desfrutar do animal que vai dentro, do marisco o que pertencen, non? Despois tamén poden servir como instrumento musical, e tamén seguro que ti coñeces o mellor pola túa casa ou que sexa, como cinseiro, como para botar cabichas ou pequenos desperdicios, non? Que era como os máis típicos que hai nalgúnas casas. Entón, fixademos que temos recursos de reaproveitamento para absolutamente todo. Sí, E xusto sí. todo o que nos estás contando sobre sobre como se foi xestando o Camiño de Santiago, falábasnos das lendas, falábasnos de todo a indumentaria, dos rituais e demais. Entón, que iramos ou non, como que nos remite ao Códice Calixtino, no sentido de que agora ti, que eres experto no tema, nos contarás cal é a relación, pero sabemos que neste importantísimo libro, non, recóllense algunhas destas cuestións das que nos estás a falar ti. Entón, que nos podes contar do Códice Calixtino? Que é o Códice Calixtino? Bueno, o Códice Calixtino, que seguramente moita xente o coñeceu bueno, ou ganou sonou importancia, non hai demasiados anos, non, co seu roubo, non, e co famoso electricista da catedral, pero, bueno, é certo que era un libro, unha obra moi importante. Pois, basicamente, o Códice Calixtino era unha guía de viaxe medieval para facer o Camiño de Santiago, non? Era o xérmolo logo de todas estas guías que utilizamos logo para ir a outras cidades, non? Creo que todos temos na cabeza algunha guía de viaxe que utilizamos para ir facer turismo, non? Pois o Códice Calixtino non deixaba de ser iso, unha guía de viaxe para os peregrinos, non? É un conxunto de textos miniados, están ilustrados con cor sobre Santiago de Compostela e especialmente sobre o Camiño de Santiago. A súa orixe é a finais do arcebispado de Diego Xelmírez, non? Que foi entre finais do século XI e comezos do século XII. É o exemplar máis antigo que temos, está datado entre o ano 1150 e 1160 e conservámolo na Catedral de Santiago. Digamos que é importante porque é o libro referencial logo do mundo xacobeo, non? Digamos que é o máis antigo centrado exclusivamente na temática do Camiño de Santiago. Serve de guía para os peregrinos que queiran facer o camiño e, ademais, tamén serve de promoción da Sé Apostólica de Santiago, non? Do bispado de Santiago. Non sabemos exactamente que non mandou facer, pero, bueno, tendo en conta todo isto, todo o que significou, pois, bueno, seguramente o bispado de Santiago, non, digamos que a catedral, estivo detrás da elaboración desta guía de viaxe. Especialmente, podemos falar un poquinho do libro quinto, que é a guía do peregrino de Santiago. Claro, estamos falando do século XII e xa neste momento, neste libro quinto, o Camiño de Santiago estaba dividido en xornadas e presentaba diferentes rutas de viaxe para os peregrinos, non? Digamos que facía unha ruta polo camiño francés, que é o camiño máis importante, non? O empregado por máis peregrinos, dos datos que falabas ti ao comezo, e, digamos, que ofrece unha serie de consellos prácticos baseados na propia experiencia do autor. Supónse que o autor do Códice Calixtino foi un peregrino, foi recollendo datos da súa peregrinaxe, da súa viaxe, e despois puxos por escrito no Códice Calixtino. Entón, o autor ofrece consellos de lugares onde descansar, as calidades das augas que se atopou no camiño, non? Pois para beber nunhas fontes e noutras non, porque son perigosas,
outras cuestións como as reliquias que poder visitar e venerar ao longo do Camiño de Santiago e todos os santuarios que se podían visitar durante a viaxe antes de chegar a Compostela. Ademais, tamén advirte dos perigos que o viaxeiro se pode atopar ao longo do camiño e, finalmente, fai unha descripción moi detallada da cidade de Santiago de Compostela e da aquel momento igrexa, non, de o que o peregrino se pode atopar e o que debe ver unha vez chegado a Compostela. Por suposto, é considerada a primeira guía de viaxe escrita da historia. Fixadevos que Booking non inventou absolutamente nada, Aquí estaba xa o Códice Calixtino para, claro, como promoción tamén, non, de todo isto que estaba xermolando aquí en Compostela. Que todo, fixadevos que industria, non, se creou arredor dunha cuestión, non, canto de importante puido ser, canto de importante é aínda hoxe en día, pero todos os cambios que se produciron a raíz deste feito, non? Fíxate que levamos aquí xa un bo rato falando precisamente de cuestións relacionadas co Camiño de Santiago. E xusto falabasnos ti do libro quinto en concreto, e falabasnos tamén dos diferentes nombraches a existencia de diferentes camiños, que seguro que as persoas que están aquí saben da súa existencia, pero mellor non coñecemos ou non somos tan expertas en diferencialos. Hai bastantes camiños, non, que rematan en Compostela, pero cales son as súas principais características? Onde comezan? Por que se caracterizan? Que nos podes dicir? Sí, claro, como decías, eu creo que actualmente pois, hai unha chea de camiños, non, incluso variantes dos camiños, non sei se dicir oficiais ou tradicionais, polo menos, non, foronse creando variantes, entón, claro, pois hoxe en día hai unha chea de diferentes camiños, pero, bueno, digamos que os tradicionais eran 10 rutas, non, que comezan en diferentes puntos de Europa, digamos que claro, estamos falando sempre da época medieval, entón en diferentes núcleos poboacionais importantes ao longo desta Europa medieval que se foron creando estas rutas para poder chegar a Compostela. Como digo, as rutas de peregrinación tradicionais eran 10 e así mesmo dentro destas 10, 3, digamos que as máis relevantes que son as que foron declaradas Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Se che parece, falamos un pouquiño de cada unha destas de rutas, damos así algún datiño para que a xente, bueno, coñeza un pouquiño máis delas. Paréceme excelente, así que cando queiras ti vainos comentando. Vale, a primeira, seguramente a máis importante polo volume de peregrinos, claro, falabas ti ao comezo de todos eses datos, non, de visitantes, digamos que está o camiño francés, non, que eu creo que a ruta máis importante era na Idade Media e actualmente segue sendo a que move un maior volume de peregrinos. O Códice Calixtino é unha guía de viaxe para facer esta ruta, non, este camiño francés. Este foi un dos 3 que foi declarado Patrimonio da Humanidade e ten unha longitude aproximada de uns 160 km. Vale? Eu estive mirando uns datiños preparando a clase e parece que case 2/3 de todos os peregrinos que chegan a Compostela chegan a través deste camiño, do camiño francés. Bueno, as características así máis salientables é que ten unha gran variedade paisaxística, sobre todo monumental, non? Como era o máis concorrido xa dende época medieval, digamos que se asentaron ao longo do camiño unha chea de mosteiros. Os mosteiros dos que falábamos antes, que se foron asentando en Compostela, pero tamén en diferentes núcleos ao longo do camiño, pois, digamos que gañan importancia ou son moi abundantes ao longo do camiño francés. Entón, hai unha chea de mosteiros e igrexas. O seu itinerario, o comezo, pois, difire, claro, dependendo de onde comece o Camiño de Santiago cada un, pero digamos que todos se unen na Península Ibérica en Puente la Reina. E dende Puente la Reina xa é unha única vía ata chegar a Compostela. Entra en Compostela polo Cebreiro e cruza
o interior da provincia de Lugo ata chegar a Melide, xa na actual provincia da Coruña, e dende aí pois a Compostela. Como decíamos, pois este é o camiño que se describe no Códice Calixtino. O seguinte camiño é o primitivo, que é outro dos tres que tamén foi declarado Patrimonio da Humanidade, e este xa nos sona porque este é O do noso que amigo. fixo, exacto, o que fixo o rei Astur Afonso II na súa visita dende Oviedo ata Compostela. Entón, pois, a ruta xa coñecemos, é ben sabida que é esa ruta originaria que a corte de Afonso II fixo dende Oviedo ata Santiago. Entran en Galicia polo Alto da Cego, cruzan toda a provincia de Lugo, tamén a cidade de Lugo, e en Melide únese co camiño francés e dende aí ata Compostela. E quédanos o terceiro camiño declarado Patrimonio da Humanidade, que é o camiño do norte. Ten unha longitude aproximada de uns 180 a 190 kilómetros, e este é o que empregan todos aqueles devotos que veñen do norte de Europa, non? Pois do Reino Unido, Francia, Flandres, Escandinavia, etc. Este é o que entra en Galicia pola ría de Ribadeo. Claro, esta, sobre todo na Baixa Idade Media, foi un camiño moi empregado porque as peregrinacións marítimas neste momento eran moi habituais, vale? Había moita xente que en lugar de facer pois todos estes kilómetros, claro, se residían en Francia, por exemplo, pois era máis sinxelo facelo por terra, non? Pero toda esta xente pois do Reino Unido, de Flandres, de toda a zona do norte de Europa, pois facían todo este camiño por mar ata a ría de Ribadeo, e dende aí continuaban por Lourenzá, Vilalba, Sobrado dos Monxes, ata chegar a Santiago, xa dende Ribadeo, pois a pé. Un pequeno atallo, non así marítimo. Bueno, atallo tampouco, porque a travesía no mar tampouco era nada cómoda, pero bueno, Claro. aí queda Sí, sí. esa chegada mixta, se queredes, que vale conta o mesmo. Non sei se ibas a dicir algo máis deste terceiro camiño, o camiño do norte. No, claro. Ia decir que claro, imaginadevos, bueno, a dificultade tamén deste traslado por mar nesta época, non, do que ti falabas, que tampouco debía ser nada cómodo. Se a pé era perigoso, por mar non debía de ser menos. A verdade que sí, eu estou metidísima nesta historia, pero chegamos ao fin desta primeira hora, Borja. Como vai estar con nós tamén na segunda, eu penso que temos aínda varias cousas pendentes que seguro que nos vas poder contar nesta segunda parte. Ademais de que nos dixeches que había 10 rutas, non, iniciais, aínda que estas 3 son Patrimonio da Humanidade, seguro que queren saber cales son as outras que restantes. Así que nada, nos os dous imos beber un pouquiño de auga e nun minuto volvemos a estar con vos. Grazas! Hola, mi nombre es Noelia Gerbaudo y vine en el 2019 desde Buenos Aires a hacer el máster en Gerontología Social. Decidí venir a Galicia cuando vi el programa de becas BEME. Venir a Galicia en verdad siempre fue algo que quise porque me crié con mis abuelos maternos. Su casa era mi segunda casa y en ese sentido Galicia mi segundo hogar también. Las ayudas me dieron el empujón para venir a Galicia. Venir a Galicia es algo que yo había pensado en muchas ocasiones, pero por distintos motivos no me animaba a hacerlo y bueno, en ese sentido las ayudas fueron las que me llevaron a tomar la decisión. Realicé el máster en Gerontología Social y cumplió mis expectativas, la superó, digamos. Sí, me abrió muchas puertas, sobre todo en el ámbito académico, que bueno, pude comenzar un doctorado y ingresar en un grupo de investigación, que es donde estoy trabajando ahora mismo. Este máster me ha permitido especializarme en el campo de las personas mayores y en ese sentido es una oportunidad a nivel laboral. Me parece que las iniciativas para ayudar a las personas que están pensando en venir son muy buenas, sobre todo cuando te permiten crecer profesionalmente, pero además crecer personalmente.
Me encanta Galicia, sí. El primer motivo y principal son las memorias que tengo de las cosas que me cuentan mis abuelos. Mi abuela incluso, bueno, todavía está en Buenos Aires y eso es fantástico porque puedo ir a los sitios que ella me va contando y es como recorrer Galicia con sus ojos, de alguna manera. Recomendaría las becas BEME, sí. La verdad es que son una oportunidad, como, bueno, en mi caso fueron el empujón que me llevó a tomar la decisión de venir. Creo que para muchas personas lo sería también. Hola de novo, que tal? Xa volvemos a estar por aquí. Que tal? Que tal esta primeira hora? Seguro que encantados e encantadas con todas estas explicacións que nos trai Borja, toda esta información que aproveito para lembrarvos, por se aínda non o fixéstedes, que pasedes pola web de Aula Galicia Aberta e descarguedes o material correspondente á sesión de hoxe, sesión 14, lección 13. Pasade por aí porque ademais é moi ilustrativo, sobre todo para a sesión de hoxe, para todo o que nos queda por falar con Borja. Como estiven vendo así os comentarios brevemente e vin que hai un en concreto que penso que está relacionado con algo que falamos na clase anterior, se vos parece, resolvémolo antes de darlle paso a Borja e as vosas preguntas para el, se vos parece ben. E pregunta Osvaldo, dinos, na clase anterior vimos que a vogal O se pronuncia diferente segundo teña ou non acento. E pon o exemplo de oso, oso. Pasa o mesmo con outras vogais? Pois moi boa pregunta, Osvaldo, precisamente isto obedece a este acento diacrítico do que xa temos falado nalgunha sesión aquí no curso de Lingua e Cultura Galega. En concreto, claro que pasa con outro par de vogais, en concreto co E. Lembradevos que en galego non tiñamos só 5 vogais, senón que tiñamos un par máis que eran os desdobres que se atopaban na vogal E e na vogal O, que tiñamos a vogal aberta e a vogal pechada, tanto no E como no O. Polo tanto, esta diferenciación a través dunha acentuación nestas vogais tamén se produce no par aberto-pechado do E. Exemplos con o que nos traes ti, oso, oso, xa vos dixen nalgúna ocasión que debido a esta homografía, homofonía primaria, se queredes, estableces unha distinción a través dun acento, polo que a vogal máis aberta acentúase e a pechada non leva acento. E o mesmo acontece co E. E temos un exemplo que se me ocorre así agora mesmo, que pode ser o P ou a letra P. No caso de P, temos un E aberto, e leva un acento, e no caso da letra P, ese E é máis pechado. Non sei se con isto resolvín a dúbida de Osvaldo. Calquera cousa que non estea clara, volvesnos escribir e xa sabedes que podedes traer as vosas dúbidas de sesións anteriores a estas novas. Sen máis, temos por aquí a Borja, que nos estaba falando precisamente nestes últimos minutos da primeira parte. Hola de novo, Borja. Estábanos falando dos diferentes camiños dos camiños de Santiago, e en concreto falounos do francés, para recapitular así rapidísimamente, do camiño primitivo e do camiño do norte. Pero Borja creo que nos dixo que en realidade, a parte destes tres camiños recoñecidos como Patrimonio da Humanidade, había outros 7 máis. Que nos queres dicir sobre isto, Borja? Falábamos que eran 10, 3 Patrimonio da Humanidade, que xa son dos que falamos hai un chisquiño. E agora, se vos parece, pois seguimos cos outros 7, polo menos así uns apuntamentos rápido de cada un deles. Vale, o seguinte sería o camiño de Fisterra e Muxía, que este é, especial, digamos. A característica que ten é que este, en vez de rematar en Compostela, parte de Compostela e remata ou ben en Fisterra ou ben no Santuario da Virxe da Barca en Muxía.
xa falábamos antes, claro, que toda esa zona de Fisterra, Muxía, toda esa zona da Costa da Morte é especial, xa o era nesta época, ata finais da Idade Media, claro, era o último reducto de terra coñecida. E, ademais, os pobadores prerromanos pensaban que nese lugar era onde as almas ascendían ao alén, non? Onde pasaban ao máis alá. Entón, bueno, pois ten unha serie de connotacións logo rituais ou máxicas, entón, bueno, era un camiño que tamén estaba moi transitado, aínda actualmente hai moitos peregrinos que en vez de rematar en Compostela, pois deciden alongar un chisquiño máis o camiño para seguir ata Fisterra ou o Santuario da Virxe da Barca en Muxía, bueno, ou os dous rematando nun deles. E, ademais, a tradición tamén di que en Fisterra os peregrinos teñen que realizar 3 ritos de purificación, non? Que son, digamos que simbolizan a morte e a resurrección, non? Digamos que o fin dese camiño como a morte da vida pasada e a resurrección o paso a unha nova vida. Por eso primeiro haise que purificar, bañándose na praia da Langosteira en Fisterra antes de entrar na vila para, digamos, limparse do camiño. E despois a morte e a resurrección que as marca o sol, hai que ver o solpor no Atlántico, non? Dende a costa, e despois que, digamos, a chegada do día seguinte como símbolo de resurrección. Entón, aí estaría a purificación bañándose na praia, a morte vendo o solpor, poñerse o día, e despois a resurrección coa chegada do novo día. Como me gusta este camiño, Gustoume moito isto, moi diferente tamén. Sí. Eu creo que seguramente é o máis, bueno, todos teñen o seu aquel, non? Pero este seguramente sexa o máis especial ou máis particular logo por, bueno, todos estes rituais e esta simboloxía que está ao redor del. Podes continuar, non quería tallarte, perdón. Vale, nada. Logo continuamos co camiño mozárabe ou Vía da Prata. Este camiño segue a Vía da Prata, que era unha vía romana, seguía unha calzada romana, a Vía da Prata, porque aí é de onde os romanos extraían a prata que logo levaban para o centro do imperio, non? Entón sigue unha vía, unha calzada romana que pasa por Emérita Augusta ata Astúrica. Entón, digamos que que sería a actual Mérida e as actuais Astorga, non? Entón, digamos que os peregrinos seguen ese camiño todo dende Mérida ata Astorga e despois dende aí pois entran en Galicia pois pola Gudiña, pasando pola provincia de Ourense ata chegar a Compostela. Ademais, esta vía é famosa tamén, non? Ten aí a súa lenda porque é a que seguiu Almanzor cando roubou as campás da catedral, non? Digamos que nese saqueo de Compostela por parte de Almanzor, pois foi a vía que seguiron as súas tropas para o regreso. Entón, aí está ese dato tamén curioso. É importante tamén. Importante tamén, sí. Despois o seguinte camiño que temos é o inglés. Este é o máis curtiño, a distancia varía un chisco dependendo se partimos dende Ferrol ou dende a Coruña. Claro, digamos que o primeiro faríase en mar, vale? Sobre todo pois é o que seguían os ingleses dende as Illas Británicas polo mar, ven ata o porto de Ferrol ou ata o porto da Coruña, e por aí seguirían a pé, pois ata, digamos que dependendo se era de Ferrol ou de Coruña, digamos que ten dúas variantes que se unen no concello de Mesía, os dous, e dende aí xa é un único camiño ata chegar a Compostela. O seguinte camiño é o que se chama a ruta do Mar da Arousa e o río Ulla, pero tamén é coñecido como o camiño da Traslatio, non? Xa falamos desta Traslatio antes do
do camiño que seguiron os restos do apóstolo. Basicamente este camiño pois segue esa travesía, ese camiño, o mesmo camiño que seguiron os restos do apóstolo ata chegar a Compostela. Pódese partir dende a Ría da Arousa, claro, dependendo dende que cara logo da Ría da Arousa se comece, pode ser ou ben en Ribeira ou no Grove, e dende aí seguiríase todo pola costa ata a entrada da Ría da Arousa, a desembocadura do río Ulla. Vale, en Padrón remontaríase o río ata Padrón, dende aí iría Flavia, e despois pasando por Rois e Brión, pois remataríase en Compostela. Como digo, pois seguiría o camiño que se supón que seguiron os restos do apóstolo na súa traslatio ata Compostela. O seguinte camiño é o camiño de inverno, este bastante longo, alrededor de 230 km, e este chamase camiño de inverno porque era unha alternativa a pasar o Cebreiro. Claro, imaginadevos o paso do Cebreiro no inverno, que debía ser, máis naqueles tempos, agora xa é bastante duro, imaginadevos na Idade Media, non? Entón, digamos que era unha alternativa un chisco menos dura no inverno para poder acceder a Galicia. E a vía natural tamén, que se empregou dende a época romana, a vía de entrada natural dende a Meseta ata Galicia. A entrada produciríase en Galicia polo Bierzo, pola comarca de Valdeorras. Dende Valdeorras seguiría ata Ribeira Sacra, Odeza, e despois polo val do Ulla. Eu, barrendo para casa, teño que dicir que, por suposto, o camiño de inverno é o mellor, non só porque pase pola Ribeira Sacra, senón porque o que pasa por Vedra, polo val do Ulla, eu penso que, sen dúbida ninguna... Pois dos máis bonitos, obviamente, sí. Sí. Sí, non, isto non ten discusión aquí. Agora aproveitamos, bueno, aínda falta un camiño porque nos fales del, pero aproveitade para comentarnos a través do chat e poñer en práctica os vosos coñecementos de galego, que camiño vos gustaría máis, por exemplo, facer ou, non sei, calquera cousa que se vos ocorra. Perdón, Borja, continúa, por favor. Sí, ou se fixeron algún camiño que lles pareceu e cal fixeron, pois todo o que queiran comentar, pois aquí poden. E despois o último que nos quedaría serían dous realmente, porque é o camiño portugués, pero claro, diferenciamos entre o camiño portugués e o camiño portugués da costa. Este camiño, sobre todo, tomou relevancia dende a independencia do condado portucalense, este que falábamos na clase anterior de historia medieval, non? Ese século XII, cando o condado portucalense se separa do reino medieval de Galicia, digamos que aí é cando comeza a gañar importancia, non? Estes peregrinos e viaxeiros portugueses, pois é o trazado que seguían. Basicamente, hérdanse as vías e as rutas romanas. Novamente, vemos que como xa falamos sempre, que somos moito de aproveitar, non? Pois os camiños tamén aproveitamos as vías e as calzadas romanas. Este camiño pois segue a vía 19ª romana que os romanos vertebraron no século I e que basicamente unía Brácara con Astúrica, non? Braga, que era a capital de aquel reino galego medieval, non? E tamén prerromano, digamos que era a capital, con Astorga. Cruza, atravesa Ponte de Lima ata chegar a Tui, desde aí Redondela, Pontevedra, Caldas e novamente de Caldas a Padrón e por aí entra a Compostela. E o da costa diferenciase un chisquiño porque entra en Galicia pola Guarda, por aí cruza o Miño na desembocadura, que, por certo, aproveito para decir que se alguén que non coñece a zona ten a posibilidade de ir, pois tamén a desembocadura do Miño tamén é unha zona moi bonita, eu creo que merece moito a pena visitar. Apuntade a recomendación, sí. Totalmente, Borja.
Este camiño despois tamén pasa por Santa Tegra, non? Que é outra zona, bueno, moi, pues, do punto de vista arqueolóxico, non? E histórico para Galicia tamén é moi importante, unha zona de castros, de cultura castrexa moi importante, entón, bueno, se tedes a posibilidade de facer o camiño portugués da costa, ademais de ver a desembocadura do Miño, podes aproveitar para ver Santa Tegra, non? E despois xa continuaría todo pola ría de Vigo ata chegar a Redondela. Pois eu estánme ata dando ganas, a pesar do calor que fai en Galicia nestes días, estánme ata dando ganas de facer algunha etapa destas que comentas, non? Porque ao final todos os camiños dos que nos está a falar Borja, que tedes moi ben ademais ilustrados nese material descargable, son todos interesantísimos. Nos, claro, damosvos a recomendación e animámosvos a que vos atrevades a vir facer o camiño. Vexo, Borja, ademais, así nos comentarios do chat, que se está parecendo moi interesante todo isto que comentas, e a min en concreto, non sei se temos algún comentario por aquí do que para Borja, pero a min en concreto, vale, dinos Silvia Paredes, desde Bos Aires, dinos, en decembro estiven por Catoira, terra da miña nai, hospedada en Vila García. Vaya, ves, esta Silvia, esta compañeira, pois fixeches así unha breve incursión a un tramo do camiño, non? En realidade. Pero dicía antes deste comentario, perdón, que eu mesma me atallei a min mesma en varias ocasións, que a min me interesaba, aproveitando que temos aquí a Borja e que nos quedan aínda moitas cousas das que falar con el, pareceme interesante tamén que tendo un experto como a ti, que nos falaras da importancia, non, que ten o camiño, que teñen os camiños para Galicia e para a cidade de Santiago de Compostela, que non sei se tamén é algo que a vos causa algún tipo de inquedanza, a vos a xente que estades na casa, se vos causa algún tipo de inquedanza ou de... Xa sabedes que nos foi con Borja como se foi artellando todo este relato, toda esta creación, non? Do camiño e demais, entón isto como que ten moito interese aínda hoxe en día para nós. Segue a constituir pois unha forte fonte non só de turismo, senón tamén de cultura e de vivencias en relación ao mesmo. Sí. Sí. Non sei se me escoita ou estamos tendo algún problemiña de conexión. Sí, claro, sí, como te decías, o camiño de Santiago, claro, é sumamente importante para Galicia, poino naquela época medieval, foi cando xurdiu, e segue sendo hoxe en día. Claro, como decías, é unha fonte económica moi salientable para todas as vilas por onde transcorre, non? De feito, hai moitos lugares, moitas vilas que digamos que o seu, bueno, gran parte do seu modelo productivo, non, ou economía xira arredor do camiño, non? Con toda esta infraestructura que se crea, non, como albergues ou bueno, digamos que medios de soporte ou axuda para peregrinos, non? Por suposto, hostelería, pero non só é que sexa unha fonte económica importante e productiva, senón que, ademais, facilitou que se construíran moitas infraestructuras para poder salvar toda a orografía galega para que os diferentes camiños, os peregrinos que facían os diferentes camiños puideran chegar ao seu destino, non? Pois como, por exemplo, facilitou a construción de pontes e de camiños que, claro, nun principio facíanse para que os peregrinos puideran pasar, pero que, ademais, digamos que beneficiou a toda a comunidade que ali vivía, non? Imaginadevos, pois, todas estes camiños que falamos que salvaban o río Miño ou o río Ulla na zona do Val do Ulla. É certo que se construían pontes porque ou ben non había
ou porque había poucas e construíanse, bueno, para facilitar ese acceso dos peregrinos. Claro, unha vez que estaban construídas, isto supoñía un beneficio moi importante para a xente da zona e da comarca, porque lles facilitaba moito a vida, non? Unha vez que estaban construídos, pois tamén os veciños se beneficiaban de todas estas infraestructuras. E se cadra, outra dos elementos máis importantes do Camiño de Santiago para Galicia é que a través do Camiño de Santiago Europa entra en Galicia, non? Coa chegada de todos estes peregrinos, de toda esta xente que viaxa dende outros puntos de Europa, digamos que toda esta corrente cultural pois entra polo Camiño de Santiago en Galicia. Por exemplo, estamos a falar de trovadores, correntes artísticas como o romano, o barroco ou incluso o renacemento, non? Grazas ao Camiño de Santiago, todos, digamos que toda esta modernidade cultural, artística, pois construccións, todo entra en Galicia grazas ao Camiño de Santiago. Claro, de outro xeito, non quere dicir que non tiveran entrado, chegaría, o Renacemento chegaría igual a Galicia en algún momento, pero digamos que todo este proceso acelerouse grazas ao Camiño de Santiago, non? Pois coa chegada de todos estes visitantes de Centro Europa, onde todas estas correntes culturais xa estaban asentadas, ou de outras zonas da Península Ibérica, pois digamos que coa súa visita, coa súa entrada en Galicia, pois traían todas estas correntes novas, toda esta modernidade. E, ademais, tamén favoreceu a chegada de ordes religiosas, como, por exemplo, Cluny. Falábamos un pouquiño antes de toda a rede de mosteiros, non? De toda a rede religiosa que se instala ao longo do Camiño de Santiago. Claro, ademais, isto favoreceu a construción de hospitais. Seguramente o caso máis salientable pois sexa o Hospital Real de Santiago, no? O Hospital dos Reis Católicos, ou agora Hostal, que se construiu neste momento na Idade Media como un hospital para peregrinos. Digamos que hoxe o acceso é un pouco máis complicado, quero dicir, bueno, o acceso é fácil, digamos que hai que ter unha economía importante, porque, bueno, digamos que ten un prezo elevado, pero claro, nun primeiro momento este hostal dos Reis Católicos construíuse como un hospital para peregrinos, vale? Como este caso, pois moitas outras construcións que se fixeron ao longo do Camiño de Santiago, outros hospitais e outros hostais que se facían como soporte para peregrinos e dos que ao longo do tempo, ao longo da historia, pois tamén se viron beneficiados o resto de veciños e de xente que poboaba as vilas e as cidades galegas. Claro, se falamos de cousas positivas, tamén temos que falar de cousas negativas. Por exemplo, polo Camiño de Santiago, pois entraron cousas negativas como enfermidades, por exemplo, a peste ou a lepra. Claro, a peste, digamos que o primeiro brote o importante produciuse nos séculos XIV e XV, pero ao longo da historia medieval e da primeira época da Idade Moderna, houbo máis brotes, máis gromos de peste ao longo da historia que afectaron a diferentes zonas de Europa, da Península Ibérica e de Galicia tamén. Claro, esta peste, por exemplo, a peste, que era moi contagiosa, claro, imaginade o foco de entrada con todos eses peregrinos provintes de todas as partes de Europa, de zonas onde igual, digamos, que había moita xente contaxiada de peste ou outras enfermidades facendo o camiño, ao longo do camiño, pois, contaxiando a outros peregrinos que facían o Camiño de Santiago, pero tamén a veciños de lugares onde se quedaban, ou a frades nos mosteiros, a monxes, e tamén na entrada a Compostela, bueno, pois a cantidade de xente
contaxiado con enfermidades que chegaba. Claro, isto, digamos, que focalizou ou aumentou o contaxio que todas estas enfermidades podían ter en Galicia. Despois tamén foron moi habituais, a partir de finais da Idade Media e comezos da época moderna, o que se chamaban as peregrinacións delegadas. Era que había xente encargada de facer o Camiño de Santiago en representación de outras. Vale? Isto, bueno, penso que é un dato curioso e que hoxe nos chamaría a atención, non? Pero, bueno, xa dixemos que se perdonaban os pecados facendo o Camiño de Santiago, entón había xente que contrataba a outra para que no seu nome fixera o Camiño de Santiago e unha vez que chegara a Compostela, pois digamos que esta persoa contratante que se quedaba na súa casa, digamos que tiña, bueno, supoñíase que os seus pecados, inda que non fixera o Camiño de Santiago en persoa, que lle eran perdoados igualmente. E despois están as peregrinacións forzosas. Durante séculos, os tribunais civís, os xulgados, digamos que condenaban a moita xente por diferentes penas a facer o Camiño de Santiago de xeito forzado, vale? Estas peregrinacións forzosas eran un castigo. Entón, bueno, pois, claro, é o que falábamos antes, imaginadevos que no Camiño de Santiago se xuntaban peregrinos que realmente por cuestións de fe e devoción facían o camiño, xunto con outras que o facían de xeito obrigado ou ben por tribunais, ou ben por estas peregrinacións delegadas das que falábamos. Segundo vai avanzando a historia de Galicia do Camiño de Santiago, claro, temos que falar tamén da primeira gran crise, non? Hai varias etapas ao longo da historia do Camiño de Santiago, desde que comeza nese século IX do que falábamos, vai haber épocas que vai a estar con, bueno, digamos que moita xente vai a estar de moda logo facelo o Camiño de Santiago, non? Vai haber moitísima xente que o fai con outras épocas de crise na que as peregrinacións baixan moitísimo. A primeira grande crise do Camiño de Santiago vai se producir entre os séculos XVI e XVII, na que pois os peregrinos por devoción van baixar moitísimo e neste tempo os que realizaban o Camiño de Santiago eran sobre todo pois xente que se quería aproveitar de toda esa rede de hospitalidade que se creou ao redor do Camiño de Santiago. Entón estamos falando de mendigos, de ladróns, non? De xente pobre que, digamos, que facía o Camiño de Santiago para subsistir a través desa rede de hospitalidade, estes hospitais reais, estes mosteiros, poder ir subsistindo. Ademais, nesta época tamén, digamos que xorden moitísimas bandas de asaltantes ao longo do camiño, podemos decir case que se profesionalizan os asaltantes no Camiño de Santiago e, bueno, claro, con todo o perigo que isto conleva, non? Se xa estamos nunha época na que, digamos que esta peregrinación por devoción pois está un poquinho de capa caída e, ademais, é aínda máis perigoso do que era antes, non? Porque, digamos, que hai moitas bandas de asaltantes organizadas con toda a perigosidade e dificultade que isto provoca, pois, bueno, a consecuencia é que, claro, houve momentos que prácticamente ninguén facía o Camiño de Santiago, ningún peregrino, polo menos non con esa idea con que xurdira de devoción e de querer chegar a Compostela por un aspecto relixioso. E despois, así como última idea importante do Camiño de Santiago, claro, tamén afondando nesta crise que se produciu, como decía, comezou no século XVI, XVII, despois houve un pequeniño repunte e a finais do século XIX e ata mediados do século XX
pois digamos que houve outra nova gran crise porque a través do Camiño de Santiago tamén entraron as ideas revolucionarias desta época, non? A expansión da secularización, todas estas ideas en contra pois do cristianismo, da igrexa, de todo o que tiña que ver coa relixiosidade, non? Que digamos que entre a poboación, sobre todo das cidades e de grandes cidades de Europa, comeza a expandirse a secularización e todo isto tamén entra polo Camiño de Santiago facendo que, pois, novamente haxa unha crise moi fonda e moi importante no Camiño de Santiago e que baixen moito, pois, os peregrinos que chegaban ata Compostela. A partir de mediados do século XX, digamos que houve outro pulo importante primeiro durante o franquismo, intentando, darlle un pouquiño de digamos, revitalizar o camiño, inda que, case me atrevería a decir que sen demasiado éxito, sobre todo coa chegada da democracia, non? Coas autonomías, coa conformación da Xunta de Galicia, pois, claro, nese momento produciuse de novo o grande impulso ao Camiño de Santiago, non? Cun forte, unha forte campaña logo de propaganda dando a coñecelo en moitos países. Hoxe en día, eu creo que non hai ningún país do mundo onde non se fale do Camiño de Santiago, non? O que non hai xente que por un motivo ou por outro coñeza o Camiño de Santiago, xa non peregrina xente só por motivos relixiosos, senón que por moitos outros motivos se fai o Camiño de Santiago, non? Como unha experiencia, pois, para poder visitar zonas e lugares que de outro xeito seguramente non se poderían visitar. Entón, como digo, pois, dende a democracia, dende os anos 80, 90, digamos que a forza que se fixo dende as administracións e desde os gobernos foi moi importante para recuperar e dar a coñecer naqueles sitios onde non se coñecía tanto o Camiño de Santiago. Claro, dábamos eses datos ao comezo da clase, non? A cantidade de xente, o número elevadísimo de peregrinos que visitan Galicia, Compostela todos os anos e, claro, especialmente nos anos santos, no Xacobeo, non? Eu creo que últimamente estamos a ver unha case diría unha expansión do Camiño de Santiago en termos de meses ao ano nos que se realiza, non? Porque antes o habitual ata hai uns anos era que dende finais da primavera, o verán, no comezo do outono se fixera, pois claro, estamos a falar en maio, os meses do verán, quizáis ata finais de setembro ou outubro, pero vemos que agora que se está producindo unha desestacionalización en calquera época do ano, pois podemos ver moitos peregrinos ao longo dos diferentes camiños de Santiago, non? Isto fai que, como decíamos, esta fonte de ingresos para moitas vilas e cidades galegas non só digamos que se xunten, que este todo enfocado nos 3 meses de verán, senón que ao longo do ano, pois, provoca esa chegada de peregrinos e de visitantes a Galicia e a Compostela, non? Eu creo que isto é importante, digamos, que esa evolución que se está producindo no Camiño de Santiago e nos peregrinos. Estaba lendo antes algún comentario de algún de vós que fixestes o Camiño de Santiago, non? Entón eu creo que seguro que poidestes ver toda esta rede de albergues que hai ao redor do camiño, todos estes lugares encamiñados, logo focalizados nos peregrinos e no Camiño de Santiago que hai ao longo de toda Galicia, polos diferentes lugares onde pasan estos 10 camiños dos que falábamos. E, por suposto, se falamos da importancia que ten o camiño para Galicia, pois imaginadevos canto máis todo isto para a cidade de Santiago de Compostela, non? Que ao final é o destino de todos estes peregrinos, de todos estes viaxeiros, pois é a cidade de Compostela.
A historia da cidade está intimamente ligada á catedral, á construción da catedral e ao Camiño de Santiago. Antes, na hora anterior, dábamos unhas pequenas pinceladas de como medrara a cidade, non? Agora, pois, podemos profundizar un pouquiño máis da evolución de Compostela ao longo da historia grazas á catedral e ao Camiño. En Compostela, como decíamos, na época romana, na época, bueno, na que viviu o apóstolo, na que despois se produciu pois, toda esta traslatio da que falamos, a vila importante da zona de Compostela era Iria Flavia, vale? Que era unha vila fundada por romanos. Pero o que sí temos en Compostela é constancia de que houbo poboados romanos entre o século I e o século V. Non podemos decir que houbera un asentamento permanente como tal, pero, bueno, sí que hai restos de que en determinados momentos desta época romana pois sí que houbo asentamentos, seguramente temporais, pero, bueno, que houbo xente vivindo no que hoxe é a cidade de Compostela. E, por suposto, creo que temos que falar tamén sobre as diferentes teorías da orixe do nome de Compostela, non? Das que moito se leva falado, moito se leva estudado. Parece, segundo as últimas investigacións, que o nome, bueno, seguramente o máis coñecido ou o que máis se difundiu en épocas anteriores, pois era isto de Compostela, como topónimo latino de Campus Stellae, non? Este campo de estrelas, pero entre os especialistas da materia parece que hai unanimidade hoxe en día en rexeitar ese topónimo, non? Como orixe do nome de Compostela, este Campus Stellae, parece que non, que os especialistas din que non provén aí. Sen embargo, as últimas investigacións, as últimas teorías din que a orixe do nome sí que pode ter orixe latina, pero que máis ben fai referencia a compositum ou combosta, que se refire a un antigo cemiterio, vale? Parece que aquí pois debeu haber, como digo, constancia de que estivo poboada entre os séculos I e V, e parece ser que o que si se estableceu foi un cemiterio. E, digamos, que os xente que chegou despois, os poboadores, cando a cidade comezou a medrar, digamos que bueno, pois herdou este nome latino de compositum ou combosta, que era, como digo, cemiterio. Entón, facía referencia a que aquí, digamos que era un cemiterio, non? Un lugar pois eso, onde estaba establecido un cemiterio. E de aí o nome de, pois, compositum, combosta, derivou en Compostela. O núcleo poboacional nace grazas a ese descubrimento do eremita Paio dos restos do apóstolo e a esa construción desa pequena igrexa, logo ou capela que se construíu para venerar os restos do apóstolo. Nun primeiro momento, a ese núcleo poboacional chamábaselle Locus Sancti Jacobi, non? O lugar onde estaba Santiago, logo. Foi gracias á chegada dos primeiros peregrinos, pero xa estamos a falar do século XI e XII, cando podemos falar dunha cidade propiamente dita. Claro, o descubrimento do achádego dos restos do apóstolo son do século IX e non podemos falar dunha cidade como tal ata 200 ou case 300 anos despois. O establecemento da cidade, do núcleo de poboación, temosllelo que agradecer, en primeiro lugar, a todos eses peregrinos que chegaban a Compostela e moitos deles que se estableceron na cidade. Como xa falábamos antes, era moi habitual que moita xente fixera o Camiño de Santiago dende moi lonxe e despois se quedara a vivir na cidade, bueno, daquelas nun pequeniño núcleo de poboación cunha pequeniña igrexa, é que gracias á chegada de todos estes peregrinos e tamén de todas estas ordes religiosas que foron construindo edificios religiosos, ben igrexas, ben mosteiros, ben conventos, ao redor
do sepulcro do apóstolo Santiago, que pouco a pouco foi aumentando a poboación permanente que residía neste locus Anti Jacobi, e a partir de finais do século XI, comezos do século XII, sí que xa podemos comezar a falar dunha cidade propiamente dita, non? Con poboación aquí residindo de xeito permanente. E outra data importante, outro ano importante para Compostela, pois é o ano 1075, no que comeza a construción da Catedral Románica. Como digo, primeiro, neste século IX, pois era unha capela, se queremos, non? Un lugar moi pequeniño onde se veneraban os restos do apóstolo. Pouco a pouco, digamos, que se foi facendo un poquinho máis grande segundo foron chegando máis visitantes, máis xente que lle quería presentar os seus respetos ao apóstolo Santiago, foise facendo cada vez máis grande, e no ano 1075 comezou a construción da Catedral Románica. Claro, isto foi fundamental para a chegada para a cidade de Compostela, para a súa creación, porque coa construción da catedral chegaron moitísimos traballadores e moitísimos artesáns para o seu traballo, claro. Ademais, isto é un traballo, non estamos falando que a construción da catedral comezou no ano 1075, 10 ou 20 anos despois as obras estaban rematadas, non? As obras na catedral duraron moitos séculos, o que fixo que moitísima xente, moitas xeracións de constructores pasaran pola cidade, e non só que pasaran pola cidade, senón que se asentaron a vivir na cidade. E tanto foi así que se crearon gremios, non? Hoxe os topónimos das rúas da cidade e das prazas da cidade pois danos unha idea de todos estes gremios, todos estes artesáns e todos estes constructores que se asentaron na cidade e en que lugares da cidade. Antes, na hora anterior, falábamos, por exemplo, da Praza do Obradoiro, que recibe o seu nome porque era o obrador de traballo. Digamos que aí estaba o núcleo principal de traballo nesa praza fronte á catedral, e onde estaba o obrador, e dende ese momento esa praza pasouse a chamar o Obradoiro, derivado de obrador. Pero temos moitas outras rúas ou moitas outras prazas da cidade, por exemplo, pois praterías, porque era a zona onde se asentaron os prateiros que viñan para a construción da catedral, ou a cibechería, que era a zona onde se asentaron os traballadores que traballaban o acibeche, ou, por exemplo, nos concheiros, que era a zona onde se asentou a xente que traballaba coas cunchas, non? Estas cunchas de vieira, símbolo dos peregrinos, pois digamos que é na rúa dos Concheiros onde se asentaron, non? E así, pois, eu creo que prácticamente todas as rúas ou prazas da cidade antiga de Santiago pois están relacionadas dun xeito ou doutro con gremios de constructores que traballaban na catedral, non? Pois a caldereiría, por exemplo. E despois outros nomes relacionados con todos estes peregrinos dos que falábamos antes, que viñan dende fora e que se asentaron en diferentes zonas da cidade, como, por exemplo, pois a Rúa do Franco, non? Que seguramente sexa unha das rúas máis coñecidas da zona antiga de Santiago, porque é onde se asentaban todos estes peregrinos francos que viñeran facendo o Camiño de Santiago e que se quedaran en Santiago. Outro pulo importante para a cidade é que no século XII a Compostela vaise convertir na sé arcebispal, digamos que a máxima autoridade eclesiástica cristiá de Galicia vaise asentar na cidade de Compostela, non? Nun primeiro momento o bispado estaba en Brácara, na actual Braga, que xa falamos que era a capital deste poboado prerromano e incluso desta Galaequia romana, Brácara Augusta era a súa capital, e aí é onde estaba a sé do bispado. Pois neste século XII, con anterioridade o bispado cambiara a súa localización dende Braga ata Compostela, e no século XII xa se converte en sé arcebispal.
E outro impulso importantísimo, eu diría que casi definitivo, foi que tamén neste século XII é cando comeza a construcción do Pórtico da Gloria por parte do mestre Mateo, non? Seguramente un dos símbolos, ou senón o que máis importante, non, cun valor arquitectónico, cultural máis relevante, non, ese impresionante Pórtico da Gloria, construída polo mestre Mateo e por todos os seus discípulos na Catedral de Santiago, non, que seguramente pois foi a guinda final a esta magna construción que se fixo en Compostela. Se seguimos avanzando nos anos e nos séculos, no século XIII a cidade xa se mostra no seu máximo esplendor, non? Xa esa catedral non como a coñecemos actualmente, pero digamos que si toda esa construcción románica, non? Esa catedral primixenia románica co seu Pórtico da Gloria estaba xa construída, entón isto fixo que aínda aumentaran os peregrinos. Claro, imaginade nesta época esa catedral de Santiago era un foco que atraía moitísima xente para ver o esplendor desa construcción que seguramente era única en toda Europa, non? Imaginadevos pois toda esa xente desa época, do século XIII e XIV, que tivera a posibilidade de viaxar ata Compostela para ver esa construcción tan magnífica, non? Xa se hoxe en día nos parece impresionante, non? Pois imaginadevos, estamos a falar de hai 700 anos, non? O que suporía, digamos que o choque que suporía para moitísima xente desta época. Entón, era un aliciente máis, un engadido para facer o Camiño de Santiago e ao chegar a Compostela, ademais desa recompensa relixiosa ou da fe, pois poder observar a grandiosidade da Catedral de Santiago. Ademais, isto produce que novas ordes religiosas mendicantes se vayan asentando en Compostela, en concreto nas portas do que daquelas era a cidade medieval, non? Se tivestes a oportunidade de visitar Compostela, pois aínda temos algunha porta da cidade medieval, a cidade medieval que estaba amurallada, como todas as cidades desta época. Entón, en todas estas portas, pois, Porta Faxeira, Mazarelos, a Porta do Camiño, por certo, a Porta do Camiño, que se chama así precisamente, non sei se a coñecedes, se non, se tedes a posibilidade de vir algún día a Compostela, invítevos que visitedes esa zona, non? A Porta do Camiño, que se chama así precisamente porque por aí é por onde entraban todos os peregrinos, por esa porta entraban á cidade vella de Compostela, non? É a que ven pois desde os Concheiros e a Rúa de San Pedro, e por aí entra ao que era a zona intramuros logo da cidade medieval compostelá. Como digo, en todas estas portas das cidades vanse instalar todas estas ordes mendicantes, aí van instalar os seus conventos, por exemplo, pois San Francisco, San Domingos ou Santa Clara, que nesta época estaban extramuros, digamos que estaban próximos ás portas de entrada da cidade, pero estaban fora da cidade. Claro, isto provocou que a cidade fora medrando pouco a pouco, gracias ao asentamento de todos estes mosteiros, fora medrando fora dos muros medievais da cidade. Ademais, outro engadido é que se vai consolidar como un núcleo industrial e comercial moi importante, non? Falábamos dos gremios de traballadores, non? Vai a ser, digamos, que o núcleo industrial e comercial máis importante de Galicia durante moitos séculos é o que vai a provocar, o que vai impulsar toda a modernización e todo o avance tecnolóxico logo e industrial de Galicia vai se producir dende Compostela. Se seguimos pouco a pouco polos anos e polos séculos da historia de Galicia, pois chegamos ao ano 1525 no que se produce outro momento moi importantísimo para a evolución e a modernidade da cidade de Compostela,
é que o arcebispo Alonso de Fonseca funda a Universidade de Santiago. Non? Neste ano 1525, a primeira universidade galega crease, a Universidade de Santiago, que hoxe en día segue existindo. Non? Hoxe temos tres universidades, pero digamos que a primeira pois, foi a de Santiago, que se fundou neste ano 1525. Claro, isto vai provocar que, ademais de todo este carácter de centro de peregrinaxe, de devoción religiosa, centro industrial e comercial pola construción da catedral, Compostela tamén se vai adquirir un forte carácter académico e estudantil, non? Porque todos os estudantes, toda a xente bueno, antes para cursar estudos universitarios tiñase que ir fora de Galicia, pois agora, de todos os puntos de Galicia, incluso zonas limítrofes con Galicia, vai a vir a Compostela para cursar os estudos aquí na universidade. Xa avanzando un poquinho máis na historia da cidade, pois xa coa entrada do Renacemento e o Barroco, pois podemos falar dunha chea de edificios civís que se foron construindo ao longo da cidade, non? Ata agora falábamos casi en exclusiva de edificios religiosos, isto pois é outra característica de Compostela, novamente, se tedes a oportunidade de vir ou se viñestes, seguramente vos fixaríades que son inmensa a cantidade de construcións e edificacións religiosas que ainda hai hoxe en día. Pero xa nesta época do Renacemento e o Barroco, pois a partir do século, sobre todo, XVIII e XIX, vanse construindo edificios civís moi importantes e un exemplo vai ser o Pazo de Raxoi, non? Que está construído na Praza do Obradoiro en fronte da catedral, non? E que hoxe serve para bueno, digamos que aí está asentada o Concello de Santiago, non? Entón, bueno, pois pouco a pouco, ademais desta importancia religiosa e destas construcións religiosas, pois vanse creando outras construcións civís que tamén fan que a cidade vai medrando. E, por suposto, o último, seguramente, empurrón ou a última característica salientable da cidade de Santiago de Compostela, xa falando dos últimos anos, pois é, bueno, que aquí reside, en Compostela reside a capital de Galicia, non? Xa coa chegada da democracia, coa instauración das autonomías, das administracións autonómicas e da Xunta de Galicia, non? Digamos que decidiuse que fora a cidade de Santiago de Compostela a sede do goberno da Xunta de Galicia, non? O sea, digamos que o goberno autonómico radica aquí, ademais é a sede da Xunta de Galicia, e co que todo isto conleva, non? E con toda esta construción e utilización de edificios con fins administrativos, digamos que todo o funcionariado, bueno, non todo o funcionariado, pero gran parte do funcionariado galego, pois está asentado na cidade de Santiago, entón, bueno, pois esta é tamén outra característica fundamental de Santiago, non? Como sede como capital logo de Galicia, sede da Xunta de Galicia, sede de todos estes edificios administrativos e funcionariado. Entón, bueno, pois temos, hoxe en día podemos falar seguramente de tres ramas que definen a cidade de Santiago de Compostela, non? Unha é a religiosa, co Camiño de Santiago e a Catedral, outra sería como referente estudantil, non? Un foco de atracción estudantil coa Universidade de Santiago, e a terceira sería, pois, como foco administrativo logo como sede de esa capital de Galicia e da Xunta. Bueno, eu creo que ata aquí así o que podíamos falar un poquinho da historia de Santiago. Non sei se tivestes, antes estive lendo algún comentario de xente que sí que fixestes o Camiño de Santiago, non sei que, bueno, que vos pareceu, se vos gustou, se vos pareceu. Logo tamén poderíamos entrar en debates estos máis actuais, xa se saen un pouco da historia, non? Pero, bueno, todas estas indicacións de como están, digamos, que se está ben coidado ou non o camiño, os diferentes camiños, ou se hai suficiente rede de abastecemento e suministro ao longo dos camiños de Santiago, e, sobre todo, nos momentos nos que hai
unha maior chegada ou afluencia de peregrinos polo Camiño de Santiago e a Compostela, sobre todo no verán, non? Que, bueno, pois digamos que eses albergues en determinadas zonas se quedan un poquinho curtos, non? Esa zona para descansar, eses lugares para descansar e para bueno, recuperar enerxías para seguir facendo as etapas do Camiño de Santiago, non? Non sei se vos tivestes a oportunidade bueno, ou tedes algún anécdota ou algún comentario relativo a isto, non? Que nos di Lucinda. Fixo o Camiño de Santiago dende Sarria, camiños con tanta historia, chegar á catedral, de logo con choiva e misa dos peregrinos. Bueno, claro que isto é outra digamos que é outro requisito, era outro requisito imprescindible, non? Bueno, eu creo que o da chuvia na catedral en Santiago, isto é algo que hai que vivir polo menos algunha vez, non? Porque se ves a Santiago e non chove, hai que volver, porque senón non se pode facer o check completo porque falta algo. Entón, se algún de vos viñestes a Santiago non chovía, pois hai que volver cando chova. E como decías, a misa do peregrino, claro, era outro requisito fundamental, non? Digamos que parecía que a peregrinaxe non estaba completa se non chegabas á catedral e oías a misa do peregrino. E despois tamén está o botafumeiro, que non sei se tivestes a posibilidade de velo en funcionamento, non? Todo ese incenso que bota o botafumeiro, que é moi espectacular, a verdade, velo funcionar, e que, bueno, ao final ten unha finalidade tamén, digamos que relacionada co Camiño de Santiago, cos peregrinos, non? Imaginadevos estar nesa misa do peregrino na Idade Media ou en época moderna, cunha chea de xente que acababa de facer o Camiño de Santiago durante moitos días, non? Bueno, seguramente o cheiro que había ali dentro non era o máis agradable, entón digamos que, bueno, que este gran incensiario, este botafumeiro, non? Pois tiña digamos que facía ás veces un pouco esa función de ambientador xigante na catedral, non? Digamos que esa era a función do botafumeiro. Como decía Lucinda, bueno, pois eso, a obrigada misa dos peregrinos despois de chegar esa Compostela. Por suposto, tamén falábamos antes da compostelana, non? Que reciben todos os peregrinos que completan as etapas, os kilómetros mínimos fixados, e, bueno, que eu creo que é unha experiencia. Bueno, debe ser, digo, porque eu a verdade que non fixen o Camiño de Santiago, pero, bueno, debe ser unha experiencia única. Bueno, eu creo que, bueno, pois mira, se nunha hora tiveches a sorte de ver o botafumeiro, pois non está nada mal, porque a verdade é que antes era moi habitual, era moi sinxelo velo, pero agora co paso dos anos, pois cada vez utilízase menos e é máis complicado velo. Como vos decía, bueno, eu creo que fixemos un repasiño xa ao longo de toda a historia do Camiño de Santiago. Para min, como sempre, foi un placer novamente estar aquí con todos vos, estar con vos e con Noelia, e nada, eu xa me despido para a próxima se hai ocasión, e senón, pois, esperemos vernos noutras circunstancias. Moitas grazas. Xenial, pois ata aquí non temos tempo para máis. Moitísimas grazas, Borja, por estar de novo con nós. Sempre un gusto que veñas falarnos de todas estas cuestións de historia, do camiño e demais, e agardamos que poidamos verte en algunha outra ocasión. Con todo, grazas a todas as persoas que nos seguides un martes máis, e lembrovos que o vindeiro martes, día 23, día ademais internacional do libro, volveremos estar aquí na hora de sempre e con moitas sorpresas para vos para celebrar este día. Que teñades moi boa semana. Chao, chao. Volviches a Galicia despois dun tempo fora e tes ganas de emprender? Pois teño boas novas para ti. A Xunta ten un programa de axudas co que podes recibir ata 10.000 euros para poñer en marcha o teu propio negocio. Podes facer a túa solicitude en emigración.xunta.gal antes do 30 de setembro de 2024. E se queres saber máis, visita a túa oficina de retorno ou a nova oficina móvil que percorre toda Galicia.